Lembrades vos do polvo, Pol, que predixo que España ia ser campeoa no Mundial de Suráfrica? Pois agora vos presento o polvo Santiago, que xa acertou aquí na confraría de Barallobre que España ia gañar a Bélxica. Será quen de acertar a semifinal desta noite? Bueno, de momento 0-0, creo, Esto va a terminar en penalti, seguro. Teslle esperanza no polvo, crees que pode ser adiviño? Pode ser, pero bueno, se é a favor de España, cojonudamente. Un socio da cofradía estaba os pesando e de repente desapareceu un da caixa, era Santiago. E puxémonos a mirar e xa andaba por aquí pola pescadería e collémolo e dixen eu. Solto por aquí. Suelto por aquí andando. E dixen eu, ai, pois este non vai para vender a peixería. Este collemos e o metemos dentro, que é o que va a predecir se vai ganar España con Bélxica. E o puxen dentro do acuario, puxemos a bandeira de España e de Bélxica, el colleu e puxose no lado de España. E así quedou. Pensamos en poñerlle Santiago porque a cofradía é Cofradía Santiago Apóstol, non? E se ganamos a final, vamos a intentar poñerlle un chip ou algo para poder rastrealo e que poida chegar a Velliño, que sempre nos acordamos de Santiago. Esta noite que xoga hoxe? España-Francia, quen gaña? Joder, que en Francia ten que ganar. Eu xa dixen a Francia, que vai ganar Francia. Ti ves a Francia potente. Home, logo. A ver, Santiago, Mbappé, Yamal. Como va, Santiago? Ainda non o tes claro? Aí vai a caixa, cuidado coa cámara. Oye, que se activa o polvo. Oye, que estás rayando. Soy trampa. Tarjeta amarilla, joder. Oye, Santiago. Santiago que se quiere activar. Santiago que busca salir desde abaixo. A cabeza de Francia. Os tentáculos son de España. ¿Qué está pasando? ¡Ulala! Otro lado. Otro lado. Está rectificando. Está rectificando. E unha. E dúas. E tres. Síntome como é de Insua. Pois temos a confirmación, a predición do polvo Santiago. Primeiro tempo, prácticamente escusades velo. Parado, sin ocasións, moi pouca emoción. Pero no segundo tempo empezan a pasar cousas. Primeiro marca Francia, pero acto seguido España consegue empatar. O partido acaba 1-1 e non nos queda outra que decidir o pase a penaltis.